realizable. O outro día demostrei, ademais con un boletín, que é un servicio que se puxo en marcha agora mesmo recentemente nun concello moi próximo, en Sada, donde recorre todas as parroquias, todos os núcleos de poboación e vai facendo diferentes paradas por eses núcleos para que a xente poida desplazarse. Queremos, xa vos comentaba antes, tamén servicios para os maiores, poñer en marcha servicios para os maiores. O tema dos parques, o tema do servicio de acompañamento, hai moita xente maior, dependente, que vive soa, que non ten familia, e polo tanto é necesario que ese servicio se incremente e se poña en marcha, que poidan ir a facer a súa xestión con seguridade e acompañados por alguén que poida ir con eles. A cuestión do transporte adaptado, un servicio moi ben valorado polas persoas que teñen que ir ao centro de saúde ou a outros, a residencias, a centros de día, e que foi abandonado polo goberno actual. Todos e todas sabedes os problemas que houve co servicio de transporte adaptado, a deficiencia dese servicio, por tanto, hai que apoialo, hai que ampliálo e ten que seguir existindo o transporte adaptado. No BNG comprometémonos coas parroquias, con que todas, absolutamente todas as parroquias nos orzamentos municipales leven cartos para obras e inversións. Estaba repasando, antes de vir para aquí, os cartos que gastou o Concello só referentes ao orzamento municipal. Non falamos do tema dos fondos que viñeron do Estado, que viñeron de xeito extraordinario por mor da crise económica. No anexo de investimentos, nos cartos que se gastan en inversións no orzamento municipal, no presuposto, 13 millóns de euros en total. 13 millóns de euros en total. Sabedes canto deu para esta zona? O parque biosaludable, que debiu costar como 12.000 euros. Uns pequeniños asfaltados na zona de Oseiro e absolutamente máis nada. É que podemos estar falando de alrededor de 40-50.000 euros de 13 millóns de euros. Eso foi o que se invertiu na vosa parroquia. Por tanto, non pode seguir acontecendo eso porque creo, e logo falaremos deso, que tedes moitas necesidades. Queremos un Arteixo limpo e seguro. E falo de limpo porque hai moitísimas queixas a respeito da limpeza viaria, da limpeza dos camiños rurais, da limpeza nos parques, nas zonas verdes. Hai multitude de queixas no Concello que nin siquiera son contestadas por ninguén. Nin siquiera son contestadas por ninguén. Por tanto, hai que incrementar o servicio de limpeza dos parques, dos xardíns e das rúas e tamén a limpeza viaria. E, desde logo, un Arteixo seguro, porque todos e todas sufrimos nos últimos meses e nos últimos anos, pois, non vou a decir un grave perigo a nivel personal, pero un incremento dos roubos, un incremento de persoas pois que se dedican a cuestións non demasiado legais, poñamos ese calificativo. Por lo tanto, é necesario que haxa un incremento da seguridade. E, efectivamente, o que comentaba antes Xurxo, Arteixo ten hoxe o número de desempregados e de desempregadas máis alto de toda a comarca da Coruña e é, efectivamente, o concello que ten máis chan industrial. Por lo tanto, hai cuestións que non se poden permitir. Non pode ser que un concello como Arteixo teña 2.000, case 900 parados e paradas. Ten que haber un compromiso do goberno, e esa é a nosa oferta, de falar coas empresas, de intentar que a xente daqui poida acceder a eses postos de traballo nas obras públicas, pero tamén nas empresas que están asentadas no polígono. Ten que haber melloras na formación desas persoas, porque teñen que ter formación tamén no Concello. Para iso é necesario poñer en marcha o centro de formación, pero pode haber máis medidas para poder crear e poñer en marcha novas empresas. Axudas para os comerciantes, axudas para os alugueres, axudas aos proxectos de innovación e, por suposto, eu creo que temos que abrir de unha vez por todas o Centro de Novas Tecnoloxías que está no polígono de Sabón. Un centro que fixo a Fundación Amancio Ortega e que nos está costando
cartos a fin de mes e está pechado. É un dato. Gastamos en electricidade máis de 4.000 euros ao mes. En un centro ao que non entramos, no que non hai prácticamente nada. Polo tanto, creo que é necesario darlle uso, poñelo en marcha e dende ali potenciar tamén a creación de emprego. Queremos tamén un Arteixo para a xente moza. Hai moitísima xente moza que non ten prácticamente oportunidades, que non ten lugares nos que disfrutar, nin nos que xogar, nin nos que ensaiar, nin nos que falar co resto da xente da súa idade, pero tampouco ten as facilidades para acceder a unha vivenda de calidade, a unha vivenda en aluguer, a unha vivenda a precio tasado. O Concello ten parcelas, algunha, non moitas, porque a se dedicou a deixar así no centro para poder construir edificios e sacar vivendas en aluguer. Como decía, podía ter moito máis, porque dende o ano 95 houbo moitas cesións por promocións, pero esas parcelas non existen e haberálle que pedir responsabilidades a quen tivo de deixar marchar eses terreos que nos pertenecían a todos e a todas. Un Arteixo de infraestructuras queremos construir, pero de infraestructuras de calidade, donde haxa beirarrúas adaptadas para a xente que ten dificultades de mobilidade e para as persoas que van con carriños, con nenos e nenas, sin barreiras arquitectónicas, con boa iluminación de calidade, con mobiliario urbano de calidade, e podedes ver aquí o que tedes, con rúas ben asfaltadas e con recollida de pluviais. E queremos un Arteixo, e comprometémonos a eso, no que a cidadanía sexa a súa columna vertebral, que sexa escoitada de verdade, que non teña que estar continuamente chamando á radio para que reciba malas contestacións, facendo escritos que ninguén lle contesta, facendo propostas que ninguén atende. A cidadanía é a que vota e, por tanto, ten que ser escoitada. E ese é o noso compromiso e aí queremos traballar. Eu fai un momento para nas vosas cadeiras, nas vosas sillas, estaba un papeliño no que vos ensinamos, que ademais destas propostas xerais das que estou falando, viñan unhas propostas concretas para a parroquia do Xeiro, que podo enumerar, non as enumero todas porque se faría interminable e logo podedelas ver vos con maior vagar e máis tranquilamente. Pero vedes que hai unha aposta polo tema da iluminación, importantísimo, polo tema do transporte, por mellorar as vías interiores para que non teñamos que ir continuamente á rotonda de Sabón a dar a volta, etc., etc., que ademais agora vedes incrementado polo problema que tedes na estrada e que ninguén parece querer solucionar na Xunta de Galicia, a mellora das rúas para que vos poidades mover sin dificultade, a ampliación da biblioteca, a eliminación das barreiras arquitectónicas, o aparcamento no Colexio de Galán, demandado dende fai algúns anos polos pais e as nais dese centro e polos profesores e profesoras, a mellora da limpeza diaria, a ampliación do centro sociocultural de Froxel dos seus servizos para que este máis tempo aberto e haxa máis actividade, e todo a cuestión de Rañobre, importantísimo, non tamén. Polo tanto, e remato xa, para nós o 22 de maio só hai dúas alternativas a votar. Só hai dúas alternativas polas que vos podedes decidir. Votar polas outras forzas políticas, polo PSOE, polo PP, por Terra Galega, que para nós son o mesmo, que gobernaron do mesmo xeito nos últimos anos, que representan o pasado, un pasado de erros, xa vos enumeraba antes cales eran eses erros, de falta de planificación, de non escoitar, de ilegalidades urbanísticas, de tirar cos nosos cartos, de amiguismos, e digo ben, de amiguismos, porque non todos e todas no Concello temos as mesmas oportunidades. Non todas e todos nos enteramos de que hai postos de traballo vacantes aos que poder acceder. E falo do pabellón polideportivo, onde se contratou a persoas con unha determinada afiliación política que ademais tiñan traballo.
e dos que ninguén se enterou, e falo do transporte adaptado, donde traballan os fillos que se enteran eles sós de que hai eses postos de traballo, pero podemos falar de outras empresas tamén e de outros servicios do Concello. Por tanto, ese pasado de amiguismos, de caciquismo, de discriminación coas parroquias, porque como se explica se non que de 13 millóns de euros aquí se invertiran ainda non 50.000 euros? Porque existe discriminación coas parroquias, porque non nos tratan a todos igual. E de non escoitarnos, de non escoitar as vosas queixas, de non escoitar as vosas propostas. Ou ben, podedes voltar a unha alternativa diferente, que non tivo aínda responsabilidades de goberno, pero que as quere ter. Queremos gobernar, como decía antes, e queremos gobernar co voso apoio e cos vosos votos. Para nós, que o BNG conte co voso apoio é pedirnos que viremos polo futuro, polo presente, pero tamén polo futuro, por estar de verdade no século XXI, porque votar polo BNG é votar por unha forza política na que hai valores e principios, na que vos queremos escoitar, e na que o noso obxectivo sodes vos, as persoas, a xente. Por eso, vos pido que o 22 de maio votedes polo BNG. Moitas grazas.